Aquí, eh, o, que, o que estamos falando agora, este dibuixo de Jorge Peral, que anda por aquí. Eh, bueno, e a situación é, eh, eh este tema. Eh, está un fulano, un señor encorbatado aquí, ti regala mo leite e fago promoción no mundo enteiro. E a vaca lle di, de... e logo pa que teño LinkedIn e Facebook. Isto que vos decíamos antes, vos xa tedes as vosas propias ferramentas de promoción. O sea, Nunca tanta sou. Que necesidade, claro, que necesidade. O sea, pode, a, a, vos, a, a, vos, o traballo se pode ver en calquera, podes chegar a xente de calquera lugar do mundo e, e, e interactuar con esa xente. Que necesidade tedes de, de, de regalar o traballo ao primeiro mm, ¿no? que se vos acerca. <laughs> Vale. Eh, eh, na no texto deste capítulo, pues, bueno, xa falamos de de eso, de de sobre todo a xente que que está desempezando, que queredes comenzar non, a tede, a vosa trayectoria non como ilustradores. Eh? eh, aquí non decimos que non se debe traballar gratis eh, baixo ningunha das maneiras. Si sí se pode traballar gratis, pero con un certo criterio. Non? Entón, se trata de ter claro cando podedes traballar gratis e cando non. Aquí fixemos un gráfico, digamos, nunha escala na que podemos, eh, digamos, de proxectos que mola, que si sí, podemos vos ou, ou nos, calqueira profesional, vamos, que se dedica a ilustración, si sí, cousas que si sí, está ben facer gratis e cousas que non debedes facer nin de coña. Non? Entón, o ledes, non? lese... Ben, ben, entón digamos que a esta gráfica, esta especie de termómetro, empeza por, por suposto e remata por abaixo por nin de broma. Entón temos que mm, cousas... Eh, podes facer gratis os vosos propios proxectos, os vosos proxectos persoais, de creación personal, por suposto. Non? Iniciativas ou proxectos sen ánimo de lucro que apoiades, pois por exemplo, imaginademos, por es eh sodes colegas da xente da Nave, non? De aí da da aí da da Renfe, non? De Fan Concertos. Bueno, pois tal, por el rollito, pois facedes o faze, colaborades e facedes o póster, non? Porque é un é un proxecto, é unha iniciativa que que apoiades e, e que mola. Tamén podese traballar gratis nun momento dado para alguén moi próximo, familia, amigos, parientes, etc, non? Bueno, ainda que non tan recomendable para a familia. No, bueno, en en no no, en, en geral final... facer negocios, facer eh, levar negocios coa familia é complicado, eh? É bastante marrón. Si sí, sabedes que está no de vale, pero na parte baixa da sí. escala sempre que podades evitar familia eh ou de solo para as festas familiares, mellor. Pas claro, paparotas bueno. No, porque non o mesmo comer e un pouco que que meterse en un proxecto con familiares, eh. Si, sí, <laughs> vai. Bueno. Oye, que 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 nunca, a ver, hai casos de éxito, eh. Sabes, pero a veces o que pasa aquí é que eh o factor respecto, estas cousas cando hai demasiada confianza, xa sabedes. Non me gusta, fan cambian mesa, faimo desta maneira. Claro, que se nos va un pouco o mango da sartén por un lado, entón... Bueno. Eh, pasamos aquí a zona media da táboa, eh, o depende, eh, así que moi galá, é eh, expresión tan galaica, eh, según, bueno, depende. Entón temos, eh, traballar para negocios próximos, mm, depende. Traballar pequenos negocios alleos, mm, bueno. Negocios alleos que prometen promoción ou máis traballo, non. Non startups cos típicos mm, eh, sí, chuliguais que veñen eh, te pagaremos cuando creemos en ti te pagaremos cuando tengamos beneficios nos vamos a forrar tío o tía sí no e eh, empresas grandes alleas a ti que poderían pagarte nin de coña Non. E logo explicar un pouco, depende, non? Vale, que decir, dous casos que dicimos pequenos negocios próximos ou pequenos negocios alleos. Sí. Vale, eu fago gratis, pero ti que me das a cambio. Realmente igual non che cobro en cartos, pero se a tua empresa é de tal cousa, vendes ordenadores, vale, pois ponme unha multifunción aí eh de última xeración, que teña de todo, o que sexa, quero decir. Sí, sí, o que decimos. Pero algunha contraprestación, que ainda que non sexa económica, sí. sexa algo. No, este o vale, pois pues vamos ao troco si no. Vale, che poño esto tipo me algo. Claro, normalmente os clientes pequenos pode que non teñan liquidez, non teñen a liquidez que teñen a, os clientes medianos ou grandes, bueno, pero sempre podedes negociar eh, un troco, eh, o que poñemos aquí, negocio alternativas, a na zona de depende negocio alternativas, por exemplo, cobran especie, pois por exemplo, ou outra persoa, outra profesional que é fotógrafo, que fai web, eh, che dice, bueno, se me fas ilustracións, eu fago che tal fotos para tal movida, ou fago che unha web con WordPress ou tal. Sempre eh coa xente que vos en, os clientes pequenos ou xente que vos que vos encarga cousas e que non teñen moita liquidez, sempre podedes chegar a un acordo co, co troco, non? ou cobran especio, troco de ben os seus servicios ou un pago misto de ambas cousas, non? Cosa que coa familia poderías facelo tamén. Vale, este un diagrama de fluxo que, te, que temos linkado eh, na guía que, digamos, amplía un pouco a casuística, non? Os casos nos que poderías traba, deberías traballar gratis, si ou non, non? De ben, hai unha versión que fixeron traducida a castelán. E, eh, como vos imaginades, hai moitos autores e autoras que están moi queimadas, eh, eh moi cansas da xente que lles chama para, hm, mmm, eh, podías colaborar para este proxecto, pero non pagamos, eh. Ja, ja. Bueno, pues esto es, esto é unha página de de Mamen Moreu que se ve ben cabreada e eh, fai así con bastante eh, bueno, con bastante ira, pero está moi ben argumentado porque non traballa gratis. Bueno, eu podo comentarvos un caso que, tipo, tamén a súa problemática e pouco, que é unha, unha revista de cómic na que eu colaboro, que é de tirada para toda a España que se chama La Resistencia, de Editorial Dibux, non sei se xa conhecedes, é unha das editoriais agora máis conhecidas de cómic e tal, e aí estamos mogollón de autores que levamos de toda a España, que levamos moitos anos traballando, e por que aceptamos traballar gratis neste caso? Porque nos deixan facer o que nos dá a gana e o que estamos facendo un caldo de cultivo para próximos álbumes de cómic que queremos logo movernos eso te obriga un pouco, pois pues, vou facendo X páxinas cada seis meses porque me dá gana do que me dá gana, coa extensión que, que eu quero e que... dun proxecto de persoas. É como dicir... Un viveiro de proxectos. Claro, ¿no? un viveiro de proxectos. Quero dicir, me vou a preparar un cómic Pero claro, ando con outras cousas e nunca saco tempo para ir facendo unhas pasiñas tal. Bueno, pois, pues, isto como unha excusa, pois pues, hai unha revista aí de tirada nacional que chega aos quioscos E logo, está o tema de que en este caso, por exemplo, se a revista da beneficio se vai a repartir entre os autores, ese beneficio como de o que pasa que non cobramos eh, eh de entrada porque non un traballo en cargo, eh temos este soporte, se queres estar estás, senón eh, non. Entón, aí volvemos ao de sempre. Podemos elexir onde queremos estar, pero ten que ser sempre que haber un interés, eh, eh persoal e un objetivo final, claro, estar por estar non. Vos tedes que sacar un beneficio, sexa claro. económico ou non. O sea, se xa monetario ou non. O sea, igual vos interesa facer unha cousa gratis porque é un proxecto que vos mola ou non? Ou porque hai unha sinerxia, colaboración dun proxecto, bueno, polo que sexa, pero pola, o sea, por cero patatero non, non? Ou facer cousas que non vos molan gratis é que é absurdo, non? Bueno, eh, esta viñeta de Mauro en algo eh, resume moi ben a típica conto da promoción de non te podemos pagar, pero te hacemos promoción. Non no os podo pagar por aquí, pero así promocionáis vuestro grupo, ¿no? Vale, por cierto, van a venir 200 colegas que non poden pagarte nada por las copas, pero así promocionas tú el bar, non? este tipo de cousas, vamos, é que as, cando vos, vos veñan así a, a facer este tipo de propostas de traballo, as podes saltar, vamos, son argumentos totalmente válidos, vamos, para, para decir que no, no, non me interesa, vamos. E esta viñeta, eh, llamó mi atención porque decía, este es el contrato de los 100 diseños que queremos crear. Ya que somos una compañía multinacional, hemos decidido que eres muy afortunado al trabajar para nosotros, así que no deberías cobrarnos nada. Esto, que parece una cosa muy, eh, muy disparatada, cuidado. Cuidado con esto, ¿eh? porque hay muchas empresas, sobre todo as grandes, las que realmente trabajan o branding, que es una cosa muy perversa, eh, o branding é eh, basicamente comer a orella do consumidor, eh, así dito rápido e mal. Entón, a ver, porque este rollo de que chegar, de que xente dunha multinacional chegue e te diga molamos tanto que deberías estar orgulloso de trabajar para nosotros gratis. O sea, cuidado con esto, eh? porque, bueno, parece unha exageración, pero, pero non é tal. Eh? O sea, cuidado.